Facer moitas cousas no ámbito rural e con pouco custe económico é posible. Iso teñeno claro dende o colectivo Meruxa, que se deu onte a coñecer precisamente dende un lugar onde a naturaleza se insire na vida cotiá, a carón da Casa das Árbores en Garabelos. Nós somos o colectivo Meruxa. As meruxas son unhas plantas que medran cerca das augas boas, e nós como esas plantas pois decidímonos xuntar para facer actividades e darlle vida ao rural. A súa actividade xa arrancou hai unhas semanas de xeito máis filandeiro coa organización de diferentes proxeccións no cinema palleirizo e iniciativas de poesía e títeres. Pero isto só é o comezo porque hai gañas e intención. O que queremos é aproveitar espazos que xa hai e darlle vida. Entonces, dúas das cousas que reivindicamos sobre todo é que no rural se poden facer moitas cousas, que tamén a cultura se pode facer sen cartos, porque nós é un equipo que nos xuntamos e facemos todo sen ningún tipo de subvención, nin medios, nin nada, todo o que a xente dispoña, que o que conseguimos entre todos. E o que queremos é, pois eso, ofrecerlle a xente que está no rural pois novas actividades, a oportunidade de xuntarnos, de debatir, de falar, de cantar e de facer cousas distintas. Estamos nas redes sociais, onde vamos anunciando as actividades que facemos, e todas aquelas persoas que queiran aportar ideas ou que queiran facer calquera pregunta, pois a través do noso Facebook se poden poñer en contacto con nós. Este grupo pois está aberto a toda a xente que queira participar. E pois agora nos meses de outono e de inverno queremos seguir facendo actividades, seguramente sexa pois unha ao mes ou así. Entonces toda esa xente que queira colaborar e participar, nós estaremos encantados de acollelos e que veñan aquí e que é un espazo máis para compartir. Saben que hai moitas persoas que queren acción e cultura sen sair deste ámbito, e polo momento o Grupo Movemento Meruxa, como lles gusta denominalo, xa conta con máis de 20 integrantes. Tamén queremos facer un chamamento ou propoñernos como colectivo a todas aqueles asociacións ou espazos que haxa no rural, na comarca de Chantada, pois que queran organizar actividades, pois que nós nos ofrecemos para axudar a facer actividades. E se queren ceder os seus espazos, pois encantados de organizar algo e de botarlles unha man de forma desinteresada.